O sector recolle con agrado este acordo, que non ven máis que a plasmar unha bella reclamación, quedar exentos do pago das cotas á Seguridade Social os días que non poidan realizar a súa actividade con normalidade debido aos temporais, conservando ademais todos os seus dereitos de cotización. A medida será levada próximamente nun Real Decreto Lei que o Goberno Central pretende aprobar antes de agosto. Era unha boa noticia, sempre cando se efectiva canto antes. O que non podemos estar esperando outra vez medio ano ás pensas de que o aproben no Consello de Ministros. Ten que ser un pouco máis ágil do que estaban prometendo, ojalá se leva a cabo canto antes polo ben do sector. Sería moi bo para que tanto as mariscadoras como os mariscadores que a día de hoxe están nun convenio ou incluso sin traballar poidan estar exentos de pagar eso e que sigan cotizando en sí, que sigan a súa vida laboral acollidos ao mar. Sí, era unha medida que se viña solicitando desde fai moito tempo, entonces que se chegara a este acordo, pois para nós debe de ser unha das poucas boas noticias que hai. Aínda que a nosa cofradía non se pudo acoller a ningún tipo de cese, non porque non o necesitáramos, senón porque ca situación económica que temos non podemos, porque con estes convenios de colaboración as entidades teñen que adiantar os cartos e nós non estamos en disposición de poder adiantar nada. Entonces non poderíamos ejecutar nin facer absolutamente nada. Pero bueno, para o resto do sector é unha moi boa, para nós incluídos, se algún día o necesitamos. A medida realizarase ademais con carácter retroactivo, tal e como pedían dende o propio sector. É unha moi boa noticia que veña con carácter retroactivo, sí, porque xa che digo, a xente está a maioría sin percibir cartos e estaba pagando igual as cuotas de Seguridade Social. Entonces estaban sin ningún tipo de ingreso, teñen que afrontar os pagos das cuotas. Entonces que veña con carácter retroactivo, polo menos un balón de oxígeno nestes momentos. A Xunta de Galicia, a través da Consellería do Mar, exíxelle ao Goberno Central a aplicación de forma inmediata e efectiva deste acordo. A titular deste Departamento Autonómico, Marta Villaverde, denunciou a falla de operatividade dos anuncios estatais e de forma particular o oportunismo de presentar a estas alturas un simple principio de acordo para unha medida que foi comprometida públicamente, segundo ela, dende hai máis de 2 meses e medio.